Derbi de altura na preferente, o Noia e o Boiro veránse as caras co liderado como obxectivo. O Cía de Ribeira buscará tamén unha nova victoria na casa ante o Ribadeo. Xornada moi agardada na preferente, xa que os dos primeiros clasificados do Grupo Norte mediránse nun derbi comarcal no que se decidirá o liderado. O Noia e o Boiro darán cita este domingo para medir as súas forzas sobre o verde, encontrono no que o primeiro posto será o premio que os dous equipos buscarán. Tamén haberá a fútbol en Ribeira, xa que o Ciudad de Ribeira volve a casa para medirse ao Ribadeo na procura dunha nova victoria. O Julio Mata colle este domingo o partido máis atractivo da competición. Os dos mellores equipos do Grupo Norte, os favoritos agora mesmo para conseguir o ascenso á terceira federación, daránse cita para enfrontarse cun objetivo claro o liderado. Tan só dos puntos separan o Noia dos boirenses, polo que este encontro podería rematar con cambio na clasificación. Tamén será un encontro de dualidades, xa que os locais son o equipo máis golador da Liga con 52 tantos a favor, mentre es que o conxunto estrado por Anxo Casal de Rei é o que menos dianas encaixa, daza sete nos 25 partidos que se disputaron. Os noieses fan do Julio Mato un fortín, xa que nelso só perderon dous partidos e empataron outro. Sen embargo, Boiro permanece invicto como visitante. Son moitos os alicientes que terá este encontro no que hai máis de tres puntos en xogo e no que se agarda unha gran tarde de fútbol. O Noia líder e o Boiro, segundo clasificado, veránse as caras o domingo ás 5 da tarde no Julio Mato, co primeiro posto en xogo co precedente do encontro de ida, no que o Noia se levou a vitoria por un axustado 0 a 1. O CEA de Ribeira tamén protagonizará un duelo importante para os seus intereses, xa que busca firmar a súa permanencia o antes posible. Algo que terá máis pretos en esta vexésima sexta xornada puntúa no seu choque ante o Ribadeo. Os banqueazúis son agora mesmo novenos logo de firmar unha racha de 4 vitorias e unha derrota nos últimos cinco encontros. Queren volver a senda do triunfo logo de caer o pasado domingo por 4 a 0 ante o Sigüeiro e buscarán facelo co apoio da súa afección. No outro lado do campo estará o Ribadeo, un décimo clasificado que está a tres puntos dos ribeirenses. Os lugueses chegan a este encontro despois de empatar a ceros con as pontes. O anexo da feiteira será o escenario no que o cidade de Ribeira e o Ribadeo midan as súas forzas este domingo a partir das 5 da tarde.